A Corporación Municipal de Ribeira celebraba a pasada tarde un pleno que en teoría non auguraba grandes conflitos, a pesar de que comezou con cordialidade, posto que tomaba posesión o novo concelleiro do PBBI, José Ángel Silva. Un desafortunado comentario do voceiro desta formación desatou a crítica dos populares. Así falaba Vicente Mariño da concelleira de Medio Ambiente, Elvira Pereira, durante o debate dunha moción sobre o estado da praia de Coroso. Señora Virucha, señora Elvira Pereira, que la admiro y la aprecio, a pesar de todo. Pero para mí, a estas horas, usted es peor que un adoquín. Con todo el respeto a los adoquines, porque los adoquines aún sirven para algo. Pero mire usted, vamos a ver. Bueno, pues Usted es una bueno, persona bueno, pues, suficientemente porque inteligente llega un momento para que saber ya adornar as súas palabras. Bueno, pues Que no se adorne lleve solamente tan la agrio. primera. Muy respetuosa con él, ¿eh? Que no Sí, me falte el por respeto. eso, por Bueno, eso pues lle estou. Pudieron echar Señora, unos locos en esta señora, tierra, pero por favor, señora Pereira. Bueno, pues quédese con la primera parte. Quédese Señora con la Pereira, primera por parte y favor, e retiro la señor última. Mariño, hoxe foi un pleno dos que nos gustaría a todo o mundo que se repetiran. Vale. Non acabemos mal a cousa. Bueno, pues Polo tanto, ¿quiere que retire el adoquín? Retiro. Ya está. Retire lo que quiera, hombre, Retiro, pero está ben. eu sei que Muy usted bien. sabe facer as Muy cousas e dicilas con moita máis Muy bien. educación. Muy bien. Aínda que o voceiro independente, tras ser reprendido polo alcalde, retirou o descalificativo, o PP de Ribeira emitía hoxe un comunicado condenando estes comentarios que cualifican de intolerables e machistas. Exixen unha desculpa pública por parte de Vicente Mariño e que se comprometa a absterse no futuro de entrar en descalificacións persoais cara a Elvira Pereira ou calquera outro membro da corporación, alo menos durante o exercicio das súas funcións como edil.